Pensas que es unha célula procariota? Pois non. Ti es unha célula eucariota. E como boa célula eucariota necesitas respirar. E que necesitas para respirar? Exacto. Mitocondrias. Estes orgánulos son as túas centrais, nas que queimas glicosa para obter enerxía, a cal precisas para as túas funcións vitais. Nestas pequenas centrais existen ribosomas, gránulos e ADN tras pasar un par de membranas. Estes son necesarios para un correcto funcionamento do proceso. Se non queres falecer, chama a este número ou ben achégate ao provedor máis próximo. A compra número 1.000.000 gañará unha viaxe ao interior dunha e poderá velo con máis detalle. Esperta, respira.